Sí, todos os peregrinos o coñecen, porque a súa parada obrigatoria no camiño a Santiago, sexa Xacobeo ou non. Os peregrinos paran todos no Simplicio. Por algo será. Simplicio, bocatería, cafetería. Entres por donde entres, sempre estarás en Simplicio. Entras por Rúa Mercado ou por Rúa Ramón González do Porriño. Aberto de luns a sábado dende as 7:30 da mañá e os domingos e festivos dende as 9. O Simplicio, a bocatería, cafetería, con noso fútbol.